Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre a convocatoria de axudas Galicia Exporta Empresas. Antes de comenzar, coméntovos que se tedes algunha dúbida ou pregunta durante o webinario podedes escribila no chat e ao final deixaremos uns minutos para dar resposta ás dúbidas que teñades. Se vemos que hai moitas preguntas e non nos dá tempo a respondelas todas agora en directo, non vos preocupedes porque recopilamos e enviamos vos a resposta a través do mail, vale? Xunto coa grabación do webinario por se o queredes volver a ver. Entrando xa en materia, para a presentación desta convocatoria temos con nos a Placeres Conde e a Ana Giraldez, que son técnicas responsables da área de internacionalización no IGAPE. Así que, benvidas as dúas, cando queirades, comenzamos xa coa axuda. Hola, bo día a todos. Benvidos e moitas gracias por asistir a este primeiro webinario de presentación, en este caso da liña de Galicia Exporta Empresas. Comentar, imagino que moitos dos que estades agora conectados xa coñecedes as axudas e a convocatoria, sobre todo anterior. Comentar que é unha nova convocatoria moi similar á do 2025, con nada, pequenos cambios máis ben de estructura, pero non no fondo da axuda. Comezar dicindo que o orzamento que está reservado para esta convocatoria é un pouco superior ao do ano pasado. Temos dispoñibles 9 millóns de euros para toda esta liña. Se publica e se vai tramitar en réxime de concorrencia non competitiva, que como ben sabedes, eso significa que se van a revisar as solicitudes de axuda por prelación temporal de entrada do expediente, por orden de entrada, é dicir, de expediente completo, importante este tema. E cando se fai un requerimento de documentación, se o expediente que se solicita non está completo e algunha documentación obrigatoria non se presenta, se fai un requerimento de documentación e a data que se toma de referencia para revisar o expediente é a data na que se presenta a documentación, o expediente está completo. Como sabedes, esta convocatoria publicouse no DOA o día 16 e abre o prazo de presentación de solicitudes o día 28 deste mes de xaneiro ás 9 da mañá. E tedes aberto todo o sistema para presentar as solicitudes de axuda ata o 30 de setembro ás 2 da tarde. Me pasas a presentación, por favor? Aí está. Quen pode solicitar esta axuda? Pois as PEMEs, incluídos autónomos, que teñan centro de traballo en Galiza e polo menos un traballador por conta allea. Estas características se exceptúan para as startups que teñan certificación de NISA en vigor e para aquelas empresas que están constituídas pero que teñen menos de 42 meses de antigüedade, é dicir, para empresas de reciente creación. Como novidade, elimínanse os límites de gasto que se establecían para algunhas partidas con respecto á convocatoria anterior. O importe máximo de subvención para o tipo de acción de promoción e competitividade ten como importe máximo de subvención 100.000 euros e para as accións de digitalización 50.000 euros. A cuantía da axuda é similar tamén que ao ano 2025. Temos un 70% de subvención dos costes indirectos máis os custos indirectos. Eses custes indirectos, como ben sabedes, calcúlanse un tipo fixo e calcúlase como un 7% dos custes directos. Isto fai que aproximadamente a porcentaxe de subvención concedida para cada expediente de un casi 72%, 71,92% de axuda. Temos como gasto mínimo subvencionable, excluídos os costes indirectos e o IVE, 3.500 euros, é dicir, o mínimo gasto polo que se pode presentar unha solicitude de axuda é de 3.500 euros.
Actividades ou actuacións subvencionables estruturanse nesta ocasión en tres tipos, pero aglutinan a mesma tipoloxía de gasto que na convocatoria anterior. Temos actuacións de promoción internacional, de competitividade internacional e de internacionalización digital e comercio electrónico e e-commerce. Dentro das accións ou actuacións de promoción internacional, subvenciónanse os gastos vinculados coa participación como expositor en feiras, a participación activa noutros eventos expositivos de carácter internacional, misións comerciais inversas e misións comerciais directas. No caso de competitividade internacional, aquí aglutínanse as tres accións que no ano pasado se clasificaban en marketing internacional, operatividade e prospección internacional. Neste caso, como vedes, nas accións de competitividade internacional inclúense os gastos vinculados á publicidade en medios, catálogos e webs de importadores e distribuidores, elaboración de catálogos en papel ou digitais, análise de competencia, seguimento de contactos ou de clientes, e os gastos de consultoría vinculados á xestión de acordos comerciais internacionais, certificacións sempre vinculados a temas de internacionalización, homologación e rexistros de marcas e patentes, informes de libre comercio, adaptación de produtos necesarios para a súa comercialización no mercado destino. Tamén se inclúen aquí os servizos de traducción de documentación e taxas específicas vinculadas a estas accións que acabamos de mencionar. En o apartado de internacionalización digital e e-commerce, subvencionamos os gastos que se inclúen neste apartado, nesta actividade, son creación de novas tendas en liña ou adaptación das existentes, creación e adaptación de catálogos en liña, tanto B2B como B2C, campañas de inbound marketing internacional e solucións de analítica e visualización de KPIs de datos. Cuestións importantes a ter en conta. Serán subvencionables os gastos efectuados e pagados entre 1 de xaneiro de 2026 e 15 de decembro de 2026. Os únicos gastos que sí que se poden ter en conta con data previa ou anterior a 1 de xaneiro de 2026 son os que se exixen en concepto de reserva de espazos, viaxes e aloxamentos vinculados, neste caso, sempre na asistencia a feiras. Só se pode presentar unha solicitude de axuda e relativa a esa solicitude de axuda, podese presentar unha solicitude de modificación da mesma. Como moito, coa data, pode presentarse como máximo un mes antes da data de finalización do prazo de execución do proxecto, que tal como os comentaba antes, era o 15 de decembro. As empresas, igual que todos os anos, teñen que estar dadas de alta en programas avanzados do IGAP de apoio á internacionalización, cun informe positivo, a partir do ano 2013. É dicir, as empresas que xa o teñen solicitado con data posterior, non é necesario que o volvan a solicitar. Para aquelas empresas que non o teñen, hai que ter en conta que esta solicitude de alta neste programa ten que estar feita antes da data de solicitude de axuda. Así que é unha das cuestións que se revisa. Se non coñecedes o código do expediente, que no formulario posiblemente volo pida, podedes chamar e solicitar para saber cal é o código de expediente que corresponde a esa IG 192. E despois, o que sí que outra das cuestións importantes a ter en conta é que as accións de internacionalización solicitadas deben estar directamente vinculadas ás actividades que se desenvolven no centro de traballo radicado en Galicia. Como vos comentaba, o prazo de execución comeza o 1 de xaneiro de 2026 e remata o 15 de decembro de 2026. Podedes solicitar na propio formulario de solicitude ao anticipo
ese pagamento do anticipo faise, bueno, xunto coa resolución de concesión, non no mismo día, pero nos días seguintes, nun prazo curto de tempo, sí que se fai efectivo o pagamento dese 50% do anticipo. Entón, temas importantes a ter en conta. Eh, Este ano, a convocatoria, como estades vendo, abre xa en xaneiro. Entón, é importante que as solicitudes que presentedes sean solicitudes realistas. Entendemos que é un presuposto que é suficiente e que non creemos que non vai haber problema de que se esgote o crédito. Nesta convocatoria anterior tiñamos disponibles 8.300.000 e que, bueno, quedou algo de presuposto sin executar. Entendemos que 9 millóns é unha cifra bastante importante para esta tipoloxía de axudas. Entón, creo que unha boa recomendación non creo que non hai necesidade de que o primeiro día, ás 9 da mañá, se presenten todas as solicitudes de axuda por risco a que nos quedemos sin orzamento disponible. Entón, tendo en conta que son actividades que programan a actividade de internacionalización dunha empresa ao longo de todo o ano, creo que compensa ou que vale a pena facer unha estimación realista de cales son as actividades que ide a realizar e que o que presentedes se axuste á realidade. Hai a opción de presentar modificación, pero tende en conta que canto máis se axuste á realidade, pues, mellor se van a evaluar e non se compromete o orzamento innecesariamente. Entón, outro tema importante, é importante revisar os artigos das bases no que se fala de como xustificar as accións, porque pode haber casos nos que nosotros consideremos que os conceptos son subvencionables ou se resolve a axuda favorablemente, pero tedes que comprobar se as accións que vades realizar se poden justificar correctamente conforme se establece as bases, para evitar problemas a hora de revisar as solicitudes de cobramento e de facer o pago efectivo de axuda. Importante, o tema das modificacións, tende en conta que se non conseguides xustificar o 50% da resolución, do importe da resolución, eso supón unha perda total do importe da subvención. É un reintegro no caso de que o cobredes do anticipo. Entonces, por eso insistimos moito en que as solicitudes deben ser realistas. E se vedes que vades ter unha desviación importante do proxecto inicial o que finalmente vades ou podedes xustificar, é importante que presentedes unha modificación na que se axusta o importe de subvención. Hai un artigo nas bases no que se fala de que se pode facer un axuste de partidas dun 20% de partidas. Se ledes ben o artigo, porque isto, a verdad, que dá moitas veces lugar a malos entendidos, para poder facer ese axuste entre partidas do 20%, tense que cumplir que se executa ao 100% o importe da resolución concedida. Nesta tipoloxía de proxectos somos conscientes, e vosotros ainda sabedes mellor que a nós, que é casi imposible executar ao 100% as accións que non haxe ningunha desviación económica dos precios dos importes cos que estades a barallar, porque son gastos de viaxe, esos gastos é casi imposible que non haxe ningunha modificación e demais. Entonces, esa opción de poder axustar importes ese 20% é prácticamente imposible. É moi difícil. Que cousas así máis importantes? Facendo un pouco un repaso dos artigos que creemos que poden ser importantes antes de presentar. No caso de empresas que xa vos presentastedes en outras ocasións, ao mellor é moi repetitivo, ou no caso das consultoras que podestades aquí, que estades acostumbradas a presentar as solicitudes de axuda, quizás isto non vos aporte nada, pero pensando un pouco, se hai algunha empresa que non se presentou nunca, é a primeira vez que está tomando contacto con esta convocatoria de axudas, é importante
vou facer un pouco un repaso polas bases e ver aqueles artigos nos que vale a pena pasar un pouco de tempo e revisar con detalle antes de presentar unha solicitude de axuda. No artigo 2 faise unha definición do que é unha feira comercial, do que é unha feira comercial internacional, por exemplo, para aquelas persoas que non se presentaron nunca. No caso das feiras que se realizan en España, para considerarse feiras internacionais teñen que estar publicadas, teñen que indicar no calendario oficial de feiras comerciais internacionais que se publica todos os anos pola Secretaría do Estado do Comercio. Entón, tedes que botar un vistazo nese boletín oficial do Estado e comprobar que esa feira, inda que se realiza en España, ten a consideración de feira internacional. Hai unha definición tamén importante de que se considera eventos positivo internacional e cales están excluídos, que tipoloxía de eventos están excluídos neste punto. O que é unha misión comercial directa e inversa, creo que, bueno, eso sabe todo o mundo. O feito de que sea non concorrencia non competitiva importante cando presentedes a solicitude de axuda, que a documentación obligatoria e a información obligatoria este completa. Tuvemos o ano pasado moitos casos, por exemplo, no caso de que non se axuntaba o DNSH, que é un documento que é obligatorio. Iso supón facer un requerimento e supón, no caso de que haxa moita demanda de solicitudes, que se perda o posto inicial. No caso do DNSH tamén parece unha tontería, hai que este correctamente cuberto, porque hai varios apartados nos que hai que marcar unha casilla e non aparecía marcada. E a veces envíase un modelo que non se axusta ao que está aquí nas bases. Nas bases podedes ver cal é o documento correcto de DNSH. Ou a veces envían documentos que están presentados no marco de outras axudas, pero que non son válidos para esta. Son axudas, importante tamén o tema que son en réxime de minimis. Entonces, sí que se fai a comprobación da cantidade o importe que tedes aprobados de minimis en proxectos nos últimos 3 anos. No tanto no réxime en xeral, ou se hai algunha empresa que en xeral hai menos casos do sector pesca ou sector agricultura, pois xa teñen aí un límite de minimis bastante máis estricto. Nun caso, o réxime xeral, como sabedes, son 300.000 euros, e no caso de empresas do sector de pesca e acuicultura, 40.000, e sector agrícola, 50.000. Todas as notificacións son en formato electrónico, lóxicamente, tens que estar pendente se se fai requerimento de contestar no prazo establecido os requerimentos de documentación. A solicitude do IG 192, para o que non o teña, ten que ser, como vos indicaba antes, facerse antes da presentación da solicitude de axuda, é importante. Se hai algún cambio de titularidade da empresa, importante que ese IG 192 este o nome da empresa solicitante, que hubo tamén algún caso no que non era válido. E despois, a clave para vos é o artigo 8, no que se detalla cales son os gastos subvencionables para cada actividade, tanto como para a participación expositora en feiras, como en outros eventos, misións comerciais directas e inversas. Se incluye, hai dúas pequenas novedades simplemente nos gastos, bueno, como vos indicaba antes, eliminaronse os límites, que entendo que dentro do punto de vista do solicitante é mellor, non hai límites de gastos. Inclúyese como gasto subvencionable o envío de catálogos, que na convocatoria anterior non estaba, tamén o envío de mostras que xa estaba, teñen que ser mostras sen valor comercial. Outra pequena novidade é que no caso de que as accións teñan lugar en máis de 2 cidades dentro dun mesmo país, tamén se incluye, no caso do aloxamento, tamén se incluyen 2 noites, ou se inclúe como subvencionable 2 noites por cidade adicional ata un máximo de 10 noites. Vedes aí eso, para cada tipoloxía de acción os gastos que se incluyen. O importe da subvención
o que vos comentaba, casi un 72% de subvención para as accións de tipo promoción internacional e competitividade ata un máximo de 100.000 euros de axuda e 50.000 no caso dos gastos vinculados a accións de digitalización. Outro punto importante era o que vos comentábamos antes das obrigas, ao artigo 18, obrigas das persoas beneficiarias, e ao artigo 19, da justificación de subvención, que xunto cos anexos, nos que vedes o modelo de memoria que hai que presentar, isto creo que é das cousas máis importantes. A hora de presentar e, sobre todo, de chegar ao pago final, ao pagamento final da axuda, que é o obxectivo, tendo o punto de vista dos solicitantes, e tamén o obxectivo noso, para conseguir executar a convocatoria de axuda con éxito. Entón, artigo 19, no que se fala de como justificar cada unha das accións segundo a tipoloxía, pouco máis. Os anexos, onde está, como vedes, está as declaracións, os consentimentos para que podamos revisar toda a documentación e contrastar a información que temos, modelo de NSH, hai un anexo 2 onde se fai mención ao per diem, os límites de gastos de viaxe e aloxamento, e o anexo 3, que é o que fai referencia ao informe de execución para cada unha das accións. Pouco máis, non sei agora se tedes algunha dúbida, podemos ir plantexando. Tamén comentar, no caso de que entendo que non será suficiente o tempo que nos queda disponible para responder a todas as axudas, agradecemos que o fagades sempre por correo electrónico, porque por teléfono distorsiona máis para o día a día e para seguir o noso traballo e organizamos mellor. Podedes pasar as consultas ben neste correo electrónico informa@igape.es, ou se queredes directamente na nosa área internacionalización@igape.es, e iremos contestando na medida o antes posible, na medida que poidamos. Perfecto, se vos parece, imos a ler algunhas das preguntas que se escribiron no chat. Vou hacia a primeira. Pregunta Loli, ¿cómo se justifica que los pagos anticipados para participar en las ferias son gastos imprescindibles? Como lo pide el artículo 7.4, entiendo que quiere decir. Home, son os gastos que se establecen, que se indican aquí, reserva de espacio, porque para reservar espacio en xeral sempre se fai un ano antes, e se é reserva de aloxamento e de viaxes para asistencia a feiras. Otra pregunta de Isa, en campañas de inbound marketing, ¿qué entraría? En esta partida ya no tiene que ser software. No, eso sí que, porque a verdad que o ano pasado sí que nos resultaba bastante complicado establecer cales eran os gastos subvencionables nesa partida. Entonces aí entraría que é unha campaña completa de inbound marketing, todas as accións que poden incluir este tipo de campañas. Importante que estas accións vinculadas á digitalización ten que quedar claro, eso sí que se vai comprobar na fase de justificación, que son accións vinculadas á internacionalización. É dicir, pois son campañas de inbound marketing para anuncios en determinados mercados, pois vanse comprobar, lóxicamente, o idioma no que se fan esas campañas, ese tipo de cousas, se son indicadores de KPIs, pois que esos datos sean datos relacionados coa internacionalización da empresa ou con mercados exteriores. Sí, perdón. Puntualizando que di placeres que na fase de resolución a veces nos asumimos, porque polo que nos contades no cuestionario de solicitude, que todas as accións están vinculadas a captación de clientes ou temos o plan de internacionalización nos países que nos decides, pero logo no momento da xustificación é aí cando tedes que demostrar que iso é certo. Iso nos referimos que teñades en conta que no momento da liquidación da axuda son aspectos que van a revisar moi ben. Claro.
Pregunta outra persoa se o formulario de solicitude vai estar aberto antes do día 28 para revisar previamente e se guardaría os datos que se introducen. Pois eso sí que non sei. Tería que confirmalo. A verdad que non nos informaron ao respecto. Revisámoslo de todas formas, enviamos a resposta desta pregunta por escrito a través do mail. Mm. Pregunta a Vanessa se a participación como expositor en feiras en España se podrían incluir. Si a feira é considerada internacional, está dentro do calendario de feiras, sí, teñen que facer a comprobación. Por exemplo, o caso de Conxemar, que temos unha feira moi conocida que se fai aquí en Galicia, é unha feira internacional. Creo que en relación co das feiras, creo que había unha pregunta tamén que pregunta, claro, non está publicado aínda o novo calendario de feiras na Secretaría Xeral de Comercio. E moitas empresas din como sei se esta feira que quero ir está non está. O ti no cuestionario de solicitude, cada empresa debería incluir as feiras que para eles son fundamentais, que son importantes. Logo nos comprobaremos, porque o vamos a facer antes de resolver a axuda, se no momento de que se publique na Secretaría de Estado de Comercio, se esa feria está na relación de feiras internacionais ou de recoñecemento internacional. Non se vai a resolver antes de que se publique esa nova actualización. Pregunta Lidia si tienes gastos anteriores al 1 de enero del 2026, gastos de reserva de espacio para asistir a ferias, a la hora de poner la fecha de inicio de proyecto, ¿se pone el 1 de enero del 2026 o la fecha de pago de esa reserva en el 2025? El 1 de enero. Es más, yo creo que de fecha de inicio posiblemente salga ya por defecto 1 de enero. En este caso, como non hai dúas datas, no ano pasado tiñamos dúas datas posibles de fin. Neste caso, creo que esas dúas datos xa van a salir automáticamente. 1 de xaneiro e 15 de decembro. Marta fai unha pregunta que xusto estabades comentando agora sobre as feiras internacionais, que como pode solicitar estas feiras en España se a fecha a día de hoxe non está publicado no BOE o calendario oficial de feiras comerciais internacionais para o 2026. Un pouco como que estabades comentando. Xusto o que comentamos, que a inclúa na solicitude e nos comprobaremos no momento que se publique se efectivamente está recoñecida, non? Pregunta Adolfo se este programa é solo para PEMES. PEMES e autónomos. Hai outra pregunta que dice se pode asistir a unha feria con stand compartido con outra empresa. ¿Habría un contrato entre partes conforme los gastos relacionados son compartidos? La empresa que contrata el espacio haría una factura a la otra empresa, indicar que el catálogo de expositores estarán ambas reflejadas. Sí, en ese caso non hai problema. Pregunta Sebastián si la asistencia a una feria internacional como visitante para hacer prospección de clientes es gasto elegible. Nese caso non se trataría dunha participación na feira, senón debería dar de alta no cuestionario unha misión directa, con asistencia á feira e os gastos que cubre por asistir a esa feira, pero con misión directa. Porque senón, o que falábamos antes, a hora de xustificalo, non vai ter evidencias de se o solicita como unha asistencia á feira, a hora de xustificalo vanlle pedir datos de expositor e demais, que non os vai ter. A asistencia a feiras non é subvencionable, por si, ten que ser como expositor. Se é o que quere ir a unha feira para contactar con prospección, efectivamente que o faga, pero como misión directa, que é o que é unha misión directa e aproveitas para participar tamén na feira. Pregunta Beatriz se temos un ERP e un dashboard interno y queríamos confirmar si dentro del artículo 8 sería correcto justificar una ampliación funcional del dashboard, nuevos KPI internacionales, contactos por país, por feria y conversión a clientes, diferenciándolo claramente del mantenimiento. Eso para contestar agora é complicado. Teríamos que ver a proposta e a documentación acreditativa da información que nos facilita agora. Vale, recollémola tamén. A solicitude.
Otra pregunta, ejemplo de acción en inbound marketing podría ser el desarrollo de web captadora de leads con formulario vinculado a CRM desarrollado específicamente para la empresa que canalizará solicitudes de información barra oferta. Este CRM permitiría mostrar analítica y visualizar KPIs y estaría integrado con otras vías de comunicación de la empresa, como redes sociales, email, WhatsApp. Pues lo mismo que en el caso anterior. Eso tenemos que ver en la solicitud de la ayuda y estudiar cada uno de los casos. Le pregunta Juan si puede entrar en la ayuda una campaña de Google Ads o LinkedIn Ads. También le interesa lo del CRM para KPIs y demás. En este caso, te digo lo mismo, tendríamos que ver también la información que nos envía y la casuística de cada uno. Perdón. Si se solicitan modificaciones, ¿vais a emitir un nuevo DECA con las modificaciones planteadas? Sí, sí, sí. Preguntan también cuál es la diferencia entre los conceptos subvencionables, elaboración de catálogos digitales y la creación de catálogos en línea. Vamos a ver, tal como lo vemos, la de los catálogos digitales es, por decirlo de alguna manera, lo que es un catálogo físico en la versión digital. Y catálogo en línea es adaptación de toda esa información y ese catálogo para páginas web o para otro tipo bueno, de aplicativos digitales y online. Tiene que ser en este caso interactivo, normalmente interactúa con el carrito con los métodos de pago, quiero decir, es totalmente diferente a un catálogo digital, meramente digital, porque lo subo a determinada plataforma. Tiene que tener funcionalidades de catálogo en línea. Claro, un catálogo digital es estático, por decirlo de alguna manera. Pregunta Ángela si en las misiones comerciales directas hay que hacer siempre una agenda con un agente comercial del IGAPE y si ya tienen una agenda, si tienen que pedirle a un agente que nos la haga igualmente. No, si tienen una agenda, no hace falta pedirle a un agente, pero quiero decir, el tema es si quieren, si solicitan ese gasto o no lo solicitan. En el caso de que soliciten el gasto de elaboración de agenda, sí que lo tiene que realizar un agente comercial de Liga. Si ellos ya tienen la agenda y no incluyen ese gasto, no hay problema, lo puede hacer. Ay, que tenemos un problema. Se desconectó y no conseguí. Nos vemos vos. En principio desconecté vuestra pantalla, entiendo, ¿no? Ya vi el aviso que se iba a desconectar en un minuto. Por el tiempo, espérate, lo tendrá ella como administradora. No nos escoitades. Pero sí, revisa mi puesto un ratito mientras no habíamos aquí. Por el tiempo, a lo mejor, ¿no? Sí. Vale, creo que non nos están escoitando. Entón, imos a recoller todas as preguntas. Ahí, ahora. Vale, perdón que nos quedamos aquí. Vale, escoitádesnos ahora, ¿no? Y ahora sí, ahora sí. Vale. Problema técnico. Vale, pues entón retomamos onde estábamos. Vale, un momentiño que estou revisando. Vale, sí. Hai outra pregunta que di, no apartado de gastos subvencionables de promoción internacional, ¿son elegibles los gastos de transporte del stand? Buena pregunta. Específicamente no están aquí detallados. No. De todos modos, bueno, ese tipo de cosas tan específicas tenemos que verlas aquí internamente. En las bases es casi imposible que se detallen absolutamente todos los tipos de gastos que se pueden dar. Entonces, cuando hay casuísticas así muy específicas, lo que hacemos es consensuar el criterio internamente, área de internacionalización, con el área de liquidaciones, que es la que se encarga del pago del expediente y de revisar la solicitud de cobro. Entonces, bueno. Si le interesa
Claro. que se subvencione ese tal, que lo incluya en la solicitud y lo valoraremos el por qué es necesario ese envío del gasto del transporte del Estado. Como tal, ya veis que en el artículo 8 nos indica. No suele ser un gasto que se haya recogido No. en esta ni en otras convocatorias como subvencionable. Hai outra cuestión que di que nas bases de 2025 especificábase que se permitían campañas de publicidade en medios de comunicación e redes sociais, mentres que nas bases de 2026 modifícase a campañas de publicidade en medios de comunicación impresos ou digitais. Quere isto dicir que as campañas publicitarias en redes sociales como LinkedIn xa non valen a pena nin plantealas? Non é que non valgan a pena plantealas. As campañas en este tipo de redes sociais teñen o inconvinte de que ten en conta que todas as campañas hai que cumplir a obrigatoriedade de publicidade do financiamento. Entón, un convite moi habitual neste tipo de campañas é que é complicado incluir os banners de logos de FEDER e da cofinanciación europea. Entón, bueno, tedelo en conta a hora de xustificar. Pregunta Lidia, si en el caso de minimis has devuelto o renunciado a una ayuda, pero sigue apareciendo en la base estatal de ayudas de minimis porque no lo han actualizado, ¿cómo lo justificamos para no tener un requerimiento? ¿Preparando una explicación por escrito? Sí. Acompañando Y acompañando con la claro, la justifique renuncia. esa devolución. Hai outra pregunta que di, as misións comerciais, tanto directas como indirectas, pódense xestionar internamente con personal propio da empresa ou precisase un axente externo? Non ten por que haber un axente externo, pero sí que debedes acreditar que existe unha axenda de contactos e que se realizaron esas reunións, esos contactos. É o que falábamos do tema da xustificación. Sobre el DNSH, solo hay que presentar la declaración responsable que figura en la convocatoria. Sí, ese modelo. Correctamente cumplimentado. Vale, unha cuestión tamén relacionada co tema das redes sociais, que di Loli, os gastos de publicidade en Instagram e Facebook pode estar incluído en competitividade internacional. Ese tipo de gastos non recomendamos que se soliciten por dous motivos. Porque a hora de xustificar ese tipo de gastos, as facturas, en xeral, non suelen cumplir os requerimentos que se piden. Entonces, a veces é hasta contraproducente, aprobas esa tipoloxía de gastos e despois a hora de pagar non se poden pagar, o que supón unha reducción bastante do porcentaxe de execución do proxecto. Entonces, bueno, tedes que ter en conta estas cuestións. Respecto á presentación das ofertas, o límite de 15.000 euros por proveedor considérase por apartado ou o apartado das bases ou o global da solicitude? Que non é por proveedor. O límite de 15.000 euros é por tipoloxía de gasto. Pregunta Loli se os gastos de Facebook e o Google son considerados inbound marketing. Como en sí mismos non é unha campaña de inbound marketing. De todos modos, este tipo de cousas, insistimos, é difícil contestar agora de maneira, claro, sin ver o proxecto. Claro, hai que ver que si o que están pedindo é unha campaña de inbound marketing, pois temos que ler a solicitude, ver que accións están incluídas aí e se pode considerar como tal. El cuestionario de solicitud para esta convocatoria ha sufrido modificaciones con respecto al cuestionario de solicitud de la convocatoria pasada. Moi poucas. Matices, pequeños matices, pero básicamente é o mesmo. Si la feria en noviembre del 2020, si la feria es en noviembre del 2026 y no se puede hacer la inscripción como coexpositor en 2026 hasta octubre y no se pueden reservar billetes ni hoteles hasta esa fecha, ¿en qué momento se acaba? No sé muy bien qué quiso decir aquí.
se acaba la solicitud de subvención. ¿Se puede incluir en esta feria la asistencia a otras ferias con fines comerciales? No entiendo, no se entiende muy bien la pregunta. No, a verdad que non se entende. O sea, podes, Mercedes, volver a escribir Y le respondemos. preguntan polas datas previstas para resolver as primeiras solicitudes. Lo antes posible. Home, entendemos, quero decir, verdad que nas bases establecese que temos de prazo 3 meses, contamos que sea antes de 3 meses. Somos un equipo ahora de 3 persoas revisando solicitudes, non sei como será os primeiros días cando abra o prazo, se van a entrar moitísimas, pero bueno, no momento en que empecen a entrar solicitudes empezaremos a revisalas. Para misiones inversas, ¿existe un número máximo de visitantes y si pueden formar parte de la misma empresa o de varias empresas de clientes? Desde logo, de varias empresas, sí. Y número, yo creo que non existe limitación. Vale, unha persoa que di que chegou tarde, se pode ver o inicio deste webinario. Si, dixemos ao principio que estábamos grabando a sesión, entón a todos os que estades aquí conectados enviaremos vos a grabación ao correo co que accedechedes a esta sesión. Las noches que cubren ahora la misión a otro país pasan de 5 a 10. ¿Me podéis repetir en qué caso? Por ejemplo, yo voy a Estados Unidos y estoy en varias ciudades. En ese caso, ¿me cubre 10? Mira, eso está no artigo 8, gastos subvencionables, tedes no punto 5, gastos de viaxe e aloxamento, creo que queda moi claro. Aquí o que se indica é que a estancia é en réximen de aloxamento e almorzo. Na cidade de celebración da feira o evento expositivo da misión comercial, cun máximo de 5 noites, das cales, polo menos unha, debe coincidir coas datas de celebración da acción. Se as accións se desenvolven en máis dun país, podes ampliar a estancia ata 2 noites adicionais, cun límite máximo total de 10. E cando a acción ten lugar en máis de 2 cidades do mesmo país, podes autorizar tamén unha ampliación de ata 2 noites por cidade adicional ata un máximo de 10 tamén. Dáse a opción tamén de realizar un máximo de 2 noites sin itinere, tendo en conta eso que moitas veces as feiras son en cidades en outros países moi lonxanos. Pregunta Paula se asistir a unha feira como ponente ou speaker contaría como misión directa ou asistencia á feira. A asistencia á feira ten que ser como expositor. Asistencia como ponente non é unha misión directa. Pregunta unha persoa se se pode explicar mellor a misión directa de asistencia a feiras, pero non como expositores. Como se pode demostrar? Pois eso, tes que ter a misión comercial directa sempre ten que ter unha xenda de contactos. Entonces eso xa é o punto número 1. Si ti vas a unha feira e ali tes establecido contactos con X empresas, tes unha xenda e podes certificar e verificar que estableciches, que sí que fixeches as reunións con esas empresas, pois sí que se pode considerar como misión comercial directa. Tes que ver que é o que se pide á hora de justificar. Sí. Pregunta outra persoa se a xustificación de accións como inbound marketing ou análisis de KPIs faise a posteriori da xustificación para analizar a medio prazo os resultados ou con mostrar a funcionalidade no momento da xustificación é suficiente. Unha vez máis, nas bases incluen para unhas cousas, para inbound e para o tema de CAPIs, que vos van a pedir. Normalmente son as funcionalidades e que demostredes con pantallazos e con as distintas funcionalidades que se incluen. Sí. Pero están definidas no apartado de xustificación do gasto, o que vos van pedir. Outra pregunta di o custe de alta en directorios de empresas internacionais, Europage, Compass,
nos que se inclúe o catálogo online da empresa, sería subvencionable como custes de publicidade? Eso hay que ver el caso, pero en principio sí. Un segundiño, a ver. Pregunta Fernando se cambia o cartel de publicidade en feiras respecto ao das bases de 2025. No, es similar. Podedes descargar, hai un enlace para descargar o PDF. Pregunta outro usuario se el informe de un auditor de cuentas inscrito como ejerciente en el Registro Oficial de Auditores de Cuentas solo debe presentarse si se superan las 20 facturas justificativas. Eso, si no me equivoco, la verdad que ahora no lo sé 100% seguro, pero yo creo que no sé si ese requerimiento se eliminó de estas bases o no. El año pasado estaba y tendría que verlo. Porque en principio sí que habíamos hablado de eliminar ese Requisito. ese requisito, esa obligatoriedad. Ah, no, pues sí que se sigue manteniendo, cierto. Sí, sí. No artigo 19. Sí, solo no caso de que o proxecto comprenda máis de 20 facturas. Pregunta a Mercedes si la feria es en noviembre y los gastos se generan en octubre, incluida la inscripción a la feria, ¿cuándo se solicitaría la subvención, teniendo en cuenta que el plazo de solicitud acaba el 30 de septiembre? A empresa ten claro que vai asistir a esa feira, pode pedir a subvención cando dende que se abre o prazo se fai unha estimación dos custos que lleva a implicar a participación nesa feira e nada máis. O importante é que os gastos se executen no período entre o 1 de xaneiro e o 30 de decembro, pero a solicitude, si se estima que, quero dicir, o mellor non ten o importe exacto do gasto, pero sí unha estimación dos gastos nos que vai incurrir. Hay un usuario que di que no le ha quedado claro la actuación de misión comercial. Entendemos que subvencionáis las misiones directas, siempre que figure una agenda de visita realizada por un agente o entidad homologada. Si no es así, no serían subvencionables las misiones comerciales. No, yo lo que me quería decir era, si vosotros organizáis una misión comercial directa y solicitáis el gasto de elaboración de agenda, esa agenda la tiene que elaborar un agente mediador o una cámara de comercio, lo que se indican las bases, una entidad homologada, oficial, por decirlo de alguna manera. Pero tú puedes organizar una misión comercial y no imputar el gasto de elaboración de agenda, pero que un consultor o vosotros a título particular organicéis vuestra propia agenda. Eso sí, para poder, si se imputa ese gasto, si hay un gasto de 5.000 euros, imagínate, elaboración de agenda, la persona, el agente que se encargue de hacer eso tiene que ser un agente o una entidad oficial, lo que se indica en las bases. Eso no significa que no tengas que presentar agenda. Por eso es importante revisar el modelo de informe, porque para justificar una misión comercial tienes que presentar tu agenda de contactos y justificar correctamente que realizaste esas reuniones. Pregunta David si para las ferias internacionales la empresa puede asistir sola o es necesario que acuda con alguna otra empresa del sector. Es decir, ¿la pyme es independiente para la asistencia a las ferias que desea acudir? Si en el caso de Exportaempresas tienes la opción de asistir de manera organizada con un grupo de empresas a través de un organismo intermedio, pero es una ayuda diferente, o de FOESCA, por ejemplo, a través de las cámaras de comercio, pero son dos líneas de ayuda diferentes a Exportaempresas. Exportaempresas está dirigida a pymes y a autónomos. Y a participación individual. Claro, y a participación individuales. Pregunta Miriam si el coste en expansión del diseño, no de marca ni de patente, es subvencionable por asimilación a alguna de estos conceptos.
También Tendrían tendríamos que explicarnos para sí. qué y para saber si realmente es necesaria para qué mercados y en qué contexto y para analizarlo. Tendríamos que verlo. Vale, quedan só dúas preguntas máis. Bueno, xusto acabo de chegar outra. Contestamos estas e xa daremos por finalizado o webinario. Nas bases de 2025 se define como gasto subvencionable solucións de inbound marketing internacional para lograr captar, reter, converter e fidelizar a usuarios de interese obxectivo do negocio en liña. E na de 2026 se fala só de campañas. Refírese ao mesmo? Pode resultar algo confuso falar só de campañas. A campaña inclúe tamén o que se incluía no 2025. Casi o fixemos co obxectivo de facelo un pouco máis aberto, que sea, bueno, sí, un pouco máis aberto. En pregunta Loli si en la creación de catálogos online sirve un catálogo cuyas fotos se utilizan para el marketing internacional en la web y redes sociales de la empresa. Pues también tendríamos Necesitamos más que explicación de más cómo detalle. ese catálogo. A última pregunta, bueno, creo que unha aclaración dunha pregunta anterior. Unha solución sería unha web específica, landing, captadora de leads vinculada a CRM, mentres que campañas parece algo máis puntual a través dun intermediario. Temos que ver a proposta que presenta e xa determinamos si se pode considerar subvencionable ou non. Moi ben, pois imolo deixar por aquí. Aos que asistichedes algunha destas cuestións non foron resoltas agora mesmo, podedes escribir, como decía, placeres ao correo informaigape.es ou ao correo que teñen eles da área de internacionalización para que vos poidades explicar mellor as dúdas que teñades, non? Sí, sí. Perfecto, pois imolo deixar por aquí. Enviaremosvos, como vos dicía, a grabación e a presentación que se utilizou hoxe. E nada, desexarvos a todos un bo día e moitas grazas.